Misterio en Muxía. Fixadevos ben nesta especie de altar que apareceu nunha cova da praia de Area Maior, nos Muiños. Candeas negras prendidas diante dunhas estranas esculturas de madeira e cuns vasos cheos dun líquido marrón escuro, ademais de testos de plantas e restos de ramas de árbores. Foi un veciño que atopou este misterioso bodegón o pasado venres á mañá. Asegura que o líquido olía alcohol como se fora licor de oruxo. El xa estivera nesta cova en anteriores ocasións e nunca vira tal cousa. Pensa que pode tratarse dun altar no que se realizou un ritual coincidindo con que había lúa chea. Emilio, ti estás nese mesmo lugar hoxe, inda seguen eses restos do ritual, non? Tal que sí, tal que os vedes 7:20 da tarde, Rocío, en directo aquí. Fixádevos, sí que sabemos que houve algunha variación, algún elemento que estaba o venres, que foi cando se descubriu esta especie de altar. Aínda non podemos bautizalo exactamente, unha experta axudáranos de seguido, pero se vos parece, imos polo miúdo debullando cales son os elementos que atopamos aquí. Fixádevos por unha banda, teño esta lanterna para que vos sexa un pouco máis sinxelo seguirme, temos varias figuras con aspecto humano. Fixadevos esta, que tamén nos pode dar algún tipo de reminiscencia afroamericana. Se seguimos cara esquerda, temos outra figura, ata un total de 4, pero fixadevos, por exemplo, nesta, na que estamos, nesta segunda, ten un animal alado, un paxaro na cabeza. Se imos, compañeiros, cara ao fondo, vimos por aquí, digo yo, compañeiro cámara Franco, quen estou agora, no fondo vemos outras dúas referencias animais, xusto parapetando unha figura humana, e xusto se vemos un pouco máis cara adiante, fixádevos neste pequena escultura de madeira, agora mollada, porque estamos nesta cova da praia de Area Maior, os Muiños. Esta figura tamén que podería corresponderse cun paxaro e da que colga na parte frontal. É un pouco complicado para que deamos o plano. Fixádevos esta especie de colar. Bueno, importante que vimos cara á dereita, porque é onde temos os vasos. 3 nunha primeira liña, 3 no fondo, e fixádevos nos vasos, desprende un importante cheiro recendo, pode tratarse, como xa dicías, Rocío, de bebida alcohólica, de oruxo, de licor de ervas. A primeira, bueno, pois máis traslúcida, transparente, e as dúas de atrás máis escuras. Poderíase tratar de bebidas diferentes. Con que intención? Descubriremoslo, intentaremos descubrir. O que sí que falta, e contanos as persoas que nos falaron esta tarde, pode ser que desde esta mañá que desapareceran son tanto as candeas como os soportes, xa non están as velas aquí. Necesitamos a esta hora, e devolvo xa aquí conexión ao estudio, alguén, unha experta en rituais, que nos saque de dúbidas, que nos poña un pouco de luz do que pode tratarse este altar. Pois fixeche, Emilio, unha descripción perfecta do que hai dentro desa cova nesa praia de Muxía. Dicíasnos agora pois que varios dos elementos, como as candeas negras, xa non están, pero por fortuna temos imaxes de como un veciño atopaba ese altar, para que nos entendamos. E efectivamente queremos facer moitas preguntas, buscar respostas. Ás 7:23 da tarde falamos xa con Fini, experta en rituais. Fini, moi boas tardes. Hola, moi boas tardes. Que tal, Fini? A ver, que temos varios elementos para analizar, temos moitas preguntas, pero creo que o mellor é ir aos poucos para que nos vayas explicando, Fini? Sí. E quero empezar precisamente, pois, ese primeiro elemento que nos acaba de contar Emilio, ali en situ, en Muxía, que acaban de faltar, as candeas negras, que chama moita atención, Fini. Quen pode empregar unhas candeas negras? Con que obxectivo? Podemos falar dun ritual satánico ou vai máis alá? Pode ser outra cousa? Non, a ver, isto son rituales de, como ben dixo o teu compañeiro, de tendencia afroamericana. Quiere decir que de la parte de África, cuando emigraron, llevaron a América y unificaron. Entonces hay santería, hay magia por el medio, utilizan deidades. Yo he contado efectivamente 5, también porque he visto el reportaje, he contado 5, utilizan precisamente aromas fuertes, porque utilizan mucho el aguardiente para llamar a los espíritus. Los llaman por mediación de esas, porque todo lo que ahí es una ofrenda. Lo que pasa que no se puede identificar muy bien hacia qué,
Claro, Fini, e que a nós, sobre todo, nos entran as dúbidas de saber con que obxectivo está feito aí ese altar. Non sei se ti tamén nos podes explicar se é un altar que polos elementos que ves pode ser para algo positivo ou negativo, que é algo tamén importante, non? É que as figuras poden identificar como unha familia. Hai tamén animales, e que é un pouquiño complicado porque dentro das ramas de afroamericano hai moitas líneas e moitos utilizan un tipo de dioses que eu non o sei identificar. Claro. Pero eu penso que está relacionado con unha ofrenda ou algún tipo de petición para unha familia por tanta cantidade de dioses que hai, de deidades. Fini, diste que pode ser unha especie de ofrenda, porque obviamente falamos dun campo case inabarcable, como ben dís, pero que che ten sensación de ofrenda. A mí chamoume a atención esas primeiras imaxes que nos chegaron dese especie de altar. Neses vasiños que hai unha especie de oruxo, aguardiente, dame igual o que sexa, unha especie de alcohol. Sí. Nos dende aquí, dende redacción, estivemos mirando milimétricamente esas imaxes e vemos que en cada vaso que estamos vendo agora mesmo hai como un insecto, non sei se é unha mosca, hai un algo. Obviamente poideron caer aí, pero chámanos a atención que en cada vaso haxa só un insecto. Isto pode ser parte da ofrenda ou é casualidade? Pode ser parte da ofrenda, sí. E normalmente está bastante relacionado con la parte oscura, Sí? Velas negras, a que te refires exactamente, Fini, coa parte oscura? La parte oscura, trabajar parte negativa, porque las velas negras, aunque se pueden utilizar para desterrar algo en la magia, estas todas, cantidades de ellas, y como están puestas al lado de las deidades, más que nada indican algún ritual de magia. Pues Fini, ¿puedo hacer una pregunta? ¿Han desaparecido las velas? Sí, las velas as velas hoxe xa non estaban. Vale, pues las han llevado para terminar el trabajo en otro sitio. Vaya. Que facer, Fini, antes de despedirte, queríamos sabelo, que facer se nos atopamos un altar destas características? No tocarlo, vale, porque no sabemos lo que han invocado. Moi ben. No tocarlo y dejar que alguien con experiencia pueda o bien quitarlo o bien destruirlo, que se destruye por fuego o por agua. Carai. Bueno, pois queda dito aí, por suposto, se alguén da zona ve isto, non tocalo en absoluto, nin este altar, nin ningún outro que aparezan. Fini Lamora, seguiremos en contacto contigo, máis que de verdade interesante o que nos contaches sobre este altar e, por suposto, agradecerche que estiveras hoxe conosco na Hora Galega. De nada.